Ola, neste tutorial imos aprender como restaurar un curso ou como facer un duplicado do noso curso. O primeiro que temos que ir é aquí arriba, ir a restaurar, e en restaurar localizamos o ficheiro que queremos restaurar ou o que queremos duplicar. Neste caso, imos a duplicar este ficheiro de 4,3 megas. Damos en restaurar. Tiramos hacia abaixo de todo. Continuamos. E agora teño tres opcións. Podo facer restaurar como un curso novo, podo restaurar dentro deste curso no que xa estou, incluso me podo eliminar todo o que hai ou engadilo como novo, ou restauralo dentro de outro curso existente. Eu a opción que vou a facer é crear un curso novo. Entón, como quero crear un duplicado deste curso, teño que escoller a categoría onde quero engadir. Imaginadevos que a quero engadir na categoría de lengua inglesa. Pois selecciono a categoría de lengua inglesa e doulle a continuar. Tiro para baixo. Pregúntame podo marcar todo o que quero incluir ou que non, se non quixera incluir os recursos ou actividades, pero como quero facelo tal cual, voulle marcar, deixar todos os cheques, vou nos deixar marcados. Abaixo de todo o seguinte. E agora nesta pestaña podo xa cambiar o nome. Se de non facelo aquí, unha vez remarcado, podría volver a cambiar o nome, pero xa podo facer aquí. Entón voulle por exemplo, que inglés, imaginaos que de cuarto, inglés de cuarto, e teño que dar un nombre abreviado, inglés 4. Este nome é o que me vai aparecer nos menús de navegación, por aquí arriba. Este é o nome que vai aparecer no listado de cursos da miña aula virtual. Tiramos para baixo, me poderé dicir se quero copiar as seccións, podo marcar se non quixera copiar algún en concreto, pero como quero facer un duplicado vou copiar todo igual. Incluso nas unidades tamén podo, todas as actividades e todos os recursos que están feitos, podo marcar ou desmarcar os que queiras. Como vou deixar igual, tiro abaixo de todo, damos o seguinte. Nesta ventana tiramos abaixo de todo e executamos a restauración. Dependendo do tamaño do curso, pois tardará máis ou menos, como non é moi grande, me vou facer rápido. E, como podedes ver, unha vez que remate, vaime cambiar xa de categoría. Agora estou na categoría de TICS, xa veredes como me cambia al inglés, que é a categoría que fez. Fixen un curso na categoría de inglés e vedes que me chama inglés cuarto e copia 1. Púxome o nome de copia 1 porque xa tiña un inglés que se chamaba cuarto. Teño creado ahora un curso dentro de lingua inglesa. Como vedes, estos estaban creados e o que acabo de crear é este. Pero claro, como é unha copia de matemáticas de terceiro, pois está configurado como estaba aquel. Teño que facer uns pequenos arranxos para que me quede perfecto. O único que tería que facer agora é activar a edición, editar a sección e cambiar esta imaxe por a imaxe que quixera. E na descripción do curso, pois 3/4 do mesmo. Iríamos a editar a configuración do curso e a imaxe de terceiro de matemáticas pois tendría que cambiarla pois por a imaxe do curso correspondente. Daríamos a guardar e presentar e xa tería
o curso listo.